A Crucis e 15 testemunhas de Xulio Gil xa pode coñecerse no Museo do Gravado de Artes. Está formada por 15 retratos en branco e negro a través dos que se representa o Vía Crucis. O Museo do Gravado de Artes ábrese a outras artes cunha exposición novidosa no seu interior. O centro vende inaugurar un Vía Crucis e 15 testemunhas, unha mostra do fotógrafo Xulio Gil. Está composta por 15 imaxes, retratos en branco e negro, 15 testemunhas do Vía Crucis humano ata chegar á resurrección. Xulio García percorre este camiño tan vencellado ao cristianismo con respecto de gran calidade artística, logrando a identificación humana e a empatía, ademais de engadir a fotografía ou conxunto de artes que representan o Vía Crucis. Esta exposición ten a colaboración de Isabel Santos, vicepresidenta de Barbantia, e de Román Arén, expresidente da mesma entidade. En ela Gil dalle unha volta, de forma respectuosa e innovadora, á devoción cristiá do Vía Crucis. A maioría das persoas que aparecen retratadas en Vía Crucis son familiares de Xulio Gil, xente da súa contorna, pero tamén hai veciños e veciñas de Ribeira. A través destes retratos, o autor quere trasladar ao público a tese de que na vida de cada persoa hai momentos nos que xorde o que podería chamarse un castigo sobrevido e de gran magnitude. E aí o círculo máis próximo da persoa é o que apoia neste duro camiño. O sábado pola mañá inaugurouse esta mostra, acto no que ademais do autor estiveron algunhas das persoas retratadas, o director do museo, Pastor Rodríguez, o director xeral de Cultura da Xunta, Anxo Lorenzo, e a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro.